Bos días a todas, todos. Estou aquí continuo campaña técnico de mobilidade do noso departamento. En si, pois, o que vimos a falar aquí é presentar pois unha serie de accións pois, que estamos a facer dende o Departamento de Tráfico e Mobilidade. Unha delas, pois en si, pois neste caso, porque ademais houve a parte de demanda veciñal e porque consideramos que ademais eso, que a nova normativa de velocidades da Dirección Xeral de Tráfico, unha das zonas que nos quedaba neste caso por pacificar debido pois ás altas velocidades pois, que estaban a circular, e a parte que xa non estamos a falar dunha nacional, non estamos a falar xa dunha travesía, pois é toda a zona de San Marcos, non? Ali xa se procedeu nestes días a un proceso de pintado, por eso ainda non está rematado, como mellor algunha xente o ve, e de aquí pois que Tino pois o nos lo vai explicar, das distintas accións pois que se están a facer, non? Sobre todo que ademais éramos conscientes que era unha zona que era necesario debido pois que había pois neste caso algunha vivenda, establecimientos comerciais, hotéis, parada de autobús, zona ademais onde cruza. Teño que volver a repetir. No. O meu entrou. Non vai a ser que dixera todo o contrario, esa... Ola, bo día. Pois o que vos contaba Gonzalo, o que fixemos aquí na Costa de San Marcos, que era aí detectamos un montón, unhas velocidades moi altas, o que fixemos foi arrancar desde onde está o Hotel Santiago Apóstol, pois acondicionar o que son os carriles, eliminar un carril central, un dos dous carriles que había de subida, eliminamos un para convertir todavía en un de subida e outro de baixada. Basicamente foi ordenar o primer nudo, que é onde está o hotel, aí instalar un paso peatóns, que era unha demanda que había moi antigua, e a partir de aí, pois eso, eliminar un carril hasta prácticamente hasta San Marcos, hasta onde están agora as obras de acondicionamento da entrada da pista Teresa Jornet. A residencia sí, esta. Sí, a rúa é Teresa Jornet. Jornet, justamente. Sí. Nada, o que vos decía, instalar un par de pasos de peatóns tamén que necesitábamos de... había unha demanda grande desde fai moito tempo, pero que non podíamos instalar por culpa das velocidades que se alcanzaban aquí co terceiro carril este, que era o que nos provocaba pois eso, unhas velocidades altas. E pouco máis, temos algún dato xa dos resultados desta eliminación do carril, e a pesar deso, pois ainda nos encontramos con velocidades bastante altas. Detectamos algunha máis de 100, bueno, ainda que a media sea de entre 60 e 70 km por hora agora mismo, pois eso, hai uns excesos altos, a pesar desta eliminación de carril. É que temos aquí algún dato de entre 90 e 110 por hora, pois 9 vehículos, a pesares aínda deste calmado que xa se iniciou, de quitar pois a un dos carriles, non? O cal dá, pois, obviamente, pois, pé que realmente pois é unha acción que se está a facer que era totalmente necesaria, sobre todo pola seguridade viaria, neste caso dos veciños e veciñas, non? E non é normal pois que esas entre 70 e 90 pois foron 190 vehículos. En si, pois, máis grande, pois, entre menos de 50 casi 4.000 vehículos, entre 51 km e 70 por hora, 2.600 vehículos, non? O cal tamén dá pé é que non deixa de ser unha zona que ten
un potente volume de tráfico, non? Estamos a falar, pois, casi 7.000 vehículos o día. Ademais, esos son datos, pois, tomados concretamente no día de... No, foron en 3 días. En 3 días. O fin de semana máis o luns. Claro, aquí nos había quedado, este tramo nos había quedado de cando era o acceso ao aeroporto. Eso unha vez que entrou en funcionamento a E54, que é a que vai desde Asturias, a Avenida de Asturias hasta o aeroporto, pois esta ahora, digamos que é unha vía urbana. Entonces, é unha vía urbana que contábamos con un carril de aceleración que non viña ao caso. Ben, pois iso é unha das accións que estamos a levar a cabo. Outra delas que vimos tamén ora a presentar e que mantivemos a semana pasada, neste caso unha xuntanza cos membros da directiva de Kogami para adaptar, estamos a falar de máis de 300 plazas de mobilidade reducida, pois adaptalas á normativa vixente, obviamente de maior espazo, e mantivemos neste caso a xuntanza para que nos dixeran as máis urxentes, non, para intentar adaptalas á normativa tanto de dimensións como sobre todo de accesibilidade e de seguridade tamén deles, non? É algo que vamos a poñer en marcha ahora cando eles nos manden ese informe desas prazas que consideren indispensables, e a carón deso tamén imos sacar, porque é algo que estábamos observando, un uso fraudulento en sí das tarxetas, non? Entonces imos mercar unhas novas tarxetas para que obviamente todas as persoas da nosa cidade que as estaban empregando se teñan que renovar, podelas dar de alta, telas controladas, e non que se estaba facendo un uso fraudulento hasta de falsificar en sí as tarxetas, non? E logo eso, tamén un mal uso por parte da xente, non? De aí facer ese chamamento que foi algo tamén que nos comentaron en Kogami, non? Facer ese chamamento ás dúas cousas, non? Tanto a falsificación como o mal uso, non? E dai tamén que íbamos facer esa acción ora en breve de tanto de ampliar o que é as plazas, as dimensións, para asegurar neste caso a súa subida e baixada do autobús. E logo, outra cousa que temos tamén en marcha no día de mañán, porque en sí son dúas accións que vamos a poñer neste caso de accesibilidade. No día de mañán vamos manter unha xuntanza tamén ca Dirección Territorial da ONCE aquí en Galicia, porque vamos a poñer en marcha un proxecto piloto, porque tamén tiñamos certas demandas tanto por parte dos invidentes como por parte dos veciños, neste caso os semáforos sonoros, obviamente unha polo volumen en sí que tiñan para os veciños lle molestaba moito, sobre todo en horas de noite que estaban seguido funcionando cada vez que se abría o semáforo, neste caso para cruzar os peóns, e eles, que en este caso os invidentes, que non oían ben tampouco porque se baixara algo o volumen. Entón, o que imos facer nese proxecto piloto, imos poñer 10 dispositivos nos semáforos donde, neste caso, os invidentes terán un mando a través dunha aplicación que fagan uso del cando lle sexa necesario. Así, o resto do día non vai estar a sonar, non? Así, neste caso, non molestará aos veciños, non? O motivo de ter a xuntanza mañán é para que eles tamén nos indiquen as zonas o mellor de máis tránsito. Nos xa temos localizadas en sí algunhas, sobre todo, sí. A dificultade de buscar o equilibrio entre as persoas invidentes, hai algún que tamén ten dificultades auditivas, entonces se lle subes moito o volumen, claro, estás molestando ao vecindario. Entonces temos aí uns puntos bastante concretos e aí onde queremos instalalo. É ben con pulsador ou mesmo a través de teléfono, de Bluetooth, pois sería a posibilidade que a persoa chegue, pulse, entonces empece a soar o sistema acústico. E así evitar, o que decía Gonzalo, evitar que o resto do tempo que este sonando a chicharra seguido aí pode cruzar o pitido, non? Esa sería a idea.
Vale, respecto ao primeiro proxecto, entendo que todavía non se rematou, pero supoño que as señales xa estarán colocadas de limitación de velocidade e queda pintar ou... Estamos señalizando tanto verticalmente como o que son os carrís están xa definidos. Eso xa está definido. Agora falta cebrear para dar a sensación xa de achique dos carriles e que a xente vaya un pouco máis a modo. Porque esa zona a canto estaba cas novas limitacións da DXT? Non está a 30 agora? Non, ahora mismo temos a 50. Estamos valorando, vendo as velocidades, estamos valorando ca policía a ver en que acabamos poñendo aí. Temos parte, a partir de aquí, xa cando pasamos Santiago Apóstol, que xa entramos na zona de salida do Monte do Gozo, aí temos a 30, agora mismo. De aí ata onde? Sería de Santiago Apóstol hacia San Lázaro, aí está a 30. Entón, agora temos que definir que facer co resto, se deixalo a 50 ou a 30. Aquí arriba, xa unha vez que pasamos esta zona, digamos que é a máis comercial, aí hai moito movimento de coches e tal. Entonces, falta por aclarar onde empezar o 30 e o 50. Esta zona é onde se detectan máis velocidades, xa na subida, que aquí era onde había o doble carril, había o de aceleración, e ese era o que nos daba moitos problemas, e onde se alcanzan as máis velocidades. E nada, como vedes, serían as entradas e as salidas das pistas xacentes, ordenalas un pouco, tanto vertical como horizontalmente, con pinto e vertical, e acabar xa, isto que sería o anterior, lo vemos aquí. Bueno, isto está repetido. Por que non vai isto? Solo temos dous. Sí. Esa é onde estaba o carril, onde empezaba, non? Sí, pero falta... bueno, sí, vale. E arriba xa sería empatar co que xa se fixera en Fallanos, que tamén os 3 carriles chegaban hasta a parrillada aquela que hai alá ao final xa de San Marcos, e aí tamén tuveramos bastantes problemas, houbera atropellos, e xa se eliminara unha parte dese tercer carril. Entón xa éramos hasta aí, entonces aquí xa empatamos aí con ese cebreado, e ademais así evitamos, aquí ahora hai unhas urbanizacións que se están construindo, e bueno, esperamos que eso xa sea un pouco máis tranquilo a circulación desta maneira. Bueno, aí tamén se van nesa zona de San Marcos, se van a colocar tamén unhas paradas para dar servicio a subida a Monte do Gozo, non, de autobús. Digo que non sei se é tamén un pouco un conxunto de accións tamén de cara a humanizar ese entorno para o Xacobeo, un pouco facelo máis accesible. No, sobre todo era eso, considerábamos que era unha zona que necesitaba algún tipo de acción, non? Sobre todo, ademais, vendo os datos, a pesar xa de eliminar o carril, as velocidades en sí son altas. Aparte, é unha zona onde se va a incrementar, como ben decía Tino, neste caso, que a urbanización, ademais, siguen, neste caso, en proceso, en construcción, e logo unido todo tamén a esta serie de accións que van a facer, neste caso, a Xunta no Monte do Gozo. Entón, non deixa de ser unha zona máis calmada, máis pacífica, onde, sobre todo, o que hai que buscar é a seguridade dos veciños. Ademais, unha zona tamén de rapaces, de nenos, onde realmente tiñan eses problemas a l'hora de cruzar para coller o autobús. E aparte que esta vía vai ser unha... Aquí vai desembocar o que é o orbital, o novo, que está, se non debe estar a punto de comezar. Entonces, a saída vai ser aquí a San Marcos. Entonces, bueno, entendemos que se vai incrementar bastante a circulación. E se detectaron tantos vehículos que pasaban a maior velocidade, multouse? Estuvose multando ou como simplemente... Foi un registro para saber o que manexamos aí de velocidades, nada máis. Pero bueno, que si siga a cousa...
Sí, si realmente se detectan altas velocidades, obviamente, o ter que poñer o mellor aí efecto disuasorio, pois ese tipo de radar, para que a xente, máis que nada, sobre todo ao principio, estas velocidades son velocidades, o que decía, pasar por aí entre 90 e 110 por hora son velocidades máis que alta, non? Se está poñendo pois en risco xa o propio conductor o que vai a esas velocidades e tamén risco pois os demais, non? E, bueno, ainda que queda pouco para rematalas, que se prevé que se rematen para a semana... As obras, dices, Sí, o que queda. No, o que pasa que mañan xa nos chove, entón contábamos con que acabar mañán, pero se dan agua, pois teremos que pospoñelo hasta que salga o sol outra vez. Que o vai marcar vai ser o tempo, pero, bueno, eso mellor se ora non chove durante uns días, se a meteoroloxía nos deixara, mañán tiñamos terminado. Pero, bueno, o mellor ao longo desta semana se está rematado, se eso nos permite, pois, a meteoroloxía. O seguinte tema, o tema das plazas para persoas con mobilidade reducida, vanse a colocar máis plazas ou vanse a ampliar as que xa hai, ou as dúas cousas? É mellorar as que hai. Mellorar as que hai, non se van a facer máis. Non todas, porque o mellor todas, por cuestións de espacio, vai ser imposible. Estamos falando de máis de 300. Concretamente, temos aquí o dato, 339, o cal son... Aparte que vamos a ter dificultades en algunhas porque, bueno, teñen que cumprir unhas condicións. Agora temos pola cidade pois algunhas que están en costa, co que eso non lle sirve a xente con discapacidade, non lle sirve para o seu uso. Entonces, ao mellor teremos que modificar algunhas, desplazar outras, a ver, estamos aí mirando. Pero iso todo vai ser, xa vos digo, da xuntanza que mantivemos, neste caso a semana pasada, estamos agardando pois ese informe que, sobre todo, que nos pasaran as máis urxentes e as de maior necesidade para poder xa proceder de canto antes, pois neste caso, pois adaptalas. Porque co tema das tarxetas de persoas con mobilidade reducida, ata agora, entón, que se facía? Damas as tarxetas e non se volvía a revisar ou como? Porque se detectan, digo, esas irregularidades de xente que abusa das... Non había neste caso, pois, unha folla Excel, un rexistro en sí das persoas, e se estaba, pois, detectamos eso, algún uso fraudulento delas, non? Das dúas cousas, o mal uso e tamén incluso, pois, a falsificación. Neste caso, este tipo de tarxetas non se van a poder, neste caso, falsificar, non? E dese xeito tamén a xente terá que vir a renovalas e poderemos ir dando, pois, ter ese rexistro e, obviamente, pois, ter un... porque incluso danse casos de xente que faleceu e siguen tendo, pois, esas tarxetas, non? Entonces, obviamente, algo que non pode ser, porque realmente o que se busca con isto é o bo uso, obviamente, que era o que nos decían xa a xente de Kogami, non? Que o que queren é ese bo uso, non? Incluso eles observando algunha vez nos teñen comentado algunha casuística, pois, neste caso, pois, lamentable, non? Rosa Martínez, de Lago de Galicia, pregunta: esas prazas que precisan ampliar o ancho ou o longo. Tamén pregunta que tipo de tarxeta se facilitará agora. As medidas, o que marca é unha... ten que ter un espacio, ao que é a plaza, é a reglamentaria, son 5 por 2,20. O que pasa que o que ten que ter é unha zona de transferencia, non sei que se chama, que é onde eles poden manexarse para baixar as sillas e todo isto. O tipo de tarxeta. O tipo de tarxeta... Ve como un chip, que esas historias, obviamente, para non poder falsificar, non? Entón, xa nos mandaron algún modelo, estamos vendo, para que vale con logo do Concello, e, obviamente, cando veña a xente, pois, a solicitalas, pois, se lle terá que volver a pedir, pois, a documentación, pois, neste caso, actualizada, cos seus certificados, obviamente, para... Sobre todo, eso, que queremos é ter un control, que ata agora, pois, non había, non? En interior levará un chip que será que fará que
que non haxa falsificacións como hai agora, que son unha cartolina que, bueno, se és un pouco hábil, pues... No, xa che digo, cheganse pois a fotocopiar, a fotocopiar, sí. É algo que temos que falar dentro do departamento. Unha vez pois, o teñamos, máis que nada, tampouco é para facer cada ni 6 meses un ano, non? Pero sí, un tempo prudencial, sobre todo por eso, porque dá a casuística de falecementos e xente pois sigue usándoas, non? Volve preguntar Rosa que como se resolve esa ampliación das prazas en zonas como Ensanche ou Doutor Teixeiro, por exemplo. Con moita dificultad. Claro. Con moita dificultad. Aí nos encontramos, por eso queríamos a colaboración facelo con Kogami, porque, claro, eses 2,20, por exemplo, de ancho, no Ensanche temoslo complicado, porque se temos 2 metros xa vamos ben. E iso a eles de dificulta a hora de baixar. Temos que adaptarnos un pouco ao que temos na cidade. Claro, a nós nos encanta facer unha praza nun sitio onde hai espacio, pero son casos moi contadiños. Entonces, bueno, hai que adaptarse ao que hai, incluso despois os accesos da propia praza digamos, ao itinerario peonil, moitas veces é como complicadísimo, porque iso ten que levar unha rampa, se as aceras son moi estreitas, te metes no propio paso da beirarrúa, ten bastante complicación. Eu teño unha pregunta para Gonzalo, que é un pouco previsións que se manexan para a celebración de San Xoán. Se van a permitir facer as fogueiras así por barrios, se sabedes algo un pouco cal é a situación coa que se traballa. A situación que se traballa que realmente vai ser complicado que se poidan facer as fogueiras de San Xoán, non? A situación actual, ademais estamos a falar dunha franxa de idade que a día de hoxe non está vacunada, que sobre todo é a que sale máis neste caso pois de festa. Estamos a falar tamén dunha serie a día de hoxe, unha serie de limitacións que están marcadas, o sea, nos están a limitar os aforos na hostalería, nos aforos nos estabelecimentos comerciais, nos aforos no transporte, nos aforos que podemos estar 10 persoas no exterior e 6 persoas no exterior. Si a partir de 1 da mañá as únicas persoas que podemos estar son convivintes. Realmente como se controla eso nunha fogueira de San Xoán. O dicía xa onte en algún medio públicamente que obviamente vai haber máis San Xoáns e preferimos ser, neste caso, ir paso a paso e non que por querer correr demasiado pois teñamos algún paso atrás e que despois nos estemos a lamentar, non? Sobre todo, ademais, que sabemos que son, neste caso, San Xoán, noites de grandes multitudes, de algarabías, que poden, neste caso, causar problemas. Consideramos que a día de hoxe non sería o máis adecuado o podelas facer, non? En calquer caso, supoño que ata o último día, digo eu que non tomaredes unha decisión contundente, porque, quero dicir, daqui a que se echa San Xoán, incluso hai a proba do ocio nocturno polo medio, poderíanse ampliar incluso máis os aforos, que xa se está un pouco falando do tema das reunións. Así que non sei, deixades a porta aberta hasta o último día ou... Hasta o último momento en caso de, pero xa digo, a día de hoxe, cas condicións actuais, é totalmente inviable. O mismo que neste caso as fogueiras privadas, non? Fogueiras privadas, cada un na súa casa, na súa horta poderá facelo, pero que as condicións en sí que marcan, non? Como máximo de persoas convivintes son esas, e a partir, ademais, tal como está o decreto, non sei se a partir, me parece que da 1 da mañán, obviamente as únicas persoas que poden estar na casa son os convivintes, non podía ser outro tipo de xente, non? Iso é totalmente incontrolado, o sea, estamos restringindo por un lado, non vamos fora abrir a man, neste caso, por o que decía, non?
San Xoáns, por sorte, os vai a ver o resto de vida, os vai a ver sin ningún tipo, que temos que ser neste caso optimistas, sin ningún tipo de pandemias, e poderánse celebrar San Xoáns en todas as mellores condicións, e que o podamos disfrutar todos como Dios manda, non? O Concello non está traballando en ningún tipo de programa, digo, para disuadir un pouco, bueno, que se poidan, que a xente quera seguir celebrando o San Xoán, un pouco por entretemento, nin nada, non? No, a día de hoxe non. Vale. Vale, pois moitas gracias. Vale.